saque, amigo. Esta es la tercera botella, ¿eh? ¿Ves? Nadie puede decirle lo que puede beber o no. ¿Eh? ¿Cómo está? Una maravilla. Ya se lo decía yo. Claro que sí. Oh, cuidado con esa curva. Tranquilo, que controlo. Vaya, no. Todo por la suya culpa. Piense que hizo lo que usted quiso. No les consuelo. No. Que? Non sei, Costolla. Para min que está demasiado ácido. Demasiado limón e pouca cola. Bótate máis cola. Mais cola? Sí. Dale. Que? Eu creo que ainda ten un remonso aí a froite. Eu creo que habría que botarlle un pouco máis de viño branco. Bótate, bótate. Ei, A ver, trae para cá. Non sei, Costolla. Que? Ten un remorso aí nos taninos que non me acaba de convencer. Hai que botarlle máis viño tinto, neno, máis viño tinto, bótalle. Prova aí, xa verás ahora. Trae para cá. Mira, Costolla non me acaba de convencer, non sei que lle falta. Se lle botamos cinza de tabaco, pelas de mazá, pelas de patacas, non sei, Costolla. Non sei, non me convence. Que? Betty, que eu creo que me queron os mocos. Buah, Costolla, pero que noxo, chaval. Contrólate, neno. Que facemos? Tirámolo, non? Pero, Costolla, te estás lilo. Trae para cá, non me seches soberbio. Trae para cá, neno. Pero... Mira. Ai! ¡Buah, Costolla! ¡Está riquísimo, neno! ¿Qué? Isto era o que te faltaba, chaval! Pero, Betty, pero iso é unha porcallada. Que porcallada! Xa verás, teño unha idea que flipas. Buah, Espera. Vaña, probade, que ten un ingrediente segredo! Betty, Que, Costolla? xa non me quedan máis mocos. Pois é persona, e vai-te ter un ballo en auga fría para pillar un catarro e ter máis mocos. Pero, Veña. Betty, como vou facer iso? Non ves que me vou poñer enfermo? Costolla, hai que ter visión empresarial. Non sexas egoísta, neno. Os negocios son os negocios. Veña, neno! Las viudas por diante. Ay, no somos nada. Todo se acaba nesta vida, todo. En o mellor dos momentos, cando pensas que todo vai ir ben, zas, outro golpe. Pero eu non sei como imos a recuperarnos deste. Porque, olles, un cancro, unha morte na familia, pois, que a nai se case cunha lesbiana, todo iso recuperas. Pero isto é moito, é demasiado. ¿Qué queríamos hacer? Resignación. Resignación. Ai, mira para ela. E aí, un momentinho, estaba chea de vida. E agora, mira, Valeira. Que pouco duran os meus momentos. Pero mira de para ela, se parece que non se entende todo. Todo se acaba. Todo. Ai. Todo. Veña, veña, muñeriñas. Queredes que vaya por unhas birras, eh? Sí, veña, sí. Cerveza para todos. Alegría, alegría. De seguido, un sketch clásico. Xa ves, temos unha viaxe tranquila, non? Sí, eu creo que sí. Disculpe, señorita. No disculpe ni que nada. Cuenta, maleducado, hombre. Siempre molestando. Chamarásme maniático e repugnante e o que ti queiras, cariño, pero para min que as compañías de baixo custo ás veces digo, pasas un pouco coa atención. Ai, Pepe, a ver, e o que aforramos, Eso non conta, Pepe. No, isto tamén é certo. Pois
exista xa está enterrada. E isto xa non precisa. Custoume arrincarllo, resistíase. A ver. Bisutería. Xa non hai respeto. A xente xa non enterra os seus mortos con boato. Que desgracia. Vaya, unha viúva fina e elegante, seguro que está desconsolada e precisa de alguén con tanto estilo como a min. Que, señor? Un familiar. O meu marido. Vaya, pois acompaño no sentimento. Carai. Señora, vostede precisa de alguén que a acompañe nestas longas e frías noites. Non sei, se caíse un pouco pronto. Ainda teño fresco a súa lembranza. Barbaras. Sabe, o mellor para esquecer un bello amor é un amor novo. Vostede precisa de alguén como a min. Como a vostede. Por favor, non me faga rir. A min gústame os homes altos, rubios, guapos, macizos. É que non ulan tan mal como a vostede. Pagullem, non? Non. É unha muller que podo facerche moi feliz. Non me toque. Vostede dame noxo. Iso que eu non. Por favor. Ainda anda un pouco tímida, pero esta seguro que volve. Ai, campeón, non sei que lles das. Que é isto? Vaya, outro dente. Nada. Pro rato Pérez. Moi ben, pois por favor cobra estes papéis, pero en silencio, sen facer ruido. O ruido moléstame moito. Claro. É o peor que hai. Como vostede diga. Por favor, cobra os papéis, pero en silencio, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro. Oiga, cubra os papéis, pero en silencio, por favor, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro. É que non entendo o que lle digo, que non faga ruido, vaime reventar a cabeza. Por favor, se volve a facer ruido, o mando para fora. Por favor, cubra eses papéis, pero en silencio, sen molestar. Claro, como vostede diga, Por favor, sen facer ruido, dixen que en silencio, fora! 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 Pero que... Fora! Fora! Si hay algo que non soporto é o ruido. Hace una especie de olvido de lo de Mahoma, que por las vueltas así. De los vinos, claro, Vino. se empieza tomando un vino y se acaba incendiando el autobús y se olvida uno del texto. Y vamos allá. Que era la palabra combatida la que se me resistía. Por supuesto. Imos vendidos con este piloto. Para eso soy omnipotente y todo. Y. Vale. Pues vamos, seguimos ahí. No me vas a decir nunca. Es que a esa distancia directamente. Es que sí, es que no puedo, es que no. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa.
perdón, é que non me podo dominar, de verdade, é terrible, estou a ver se formaliza, pero nada, non hai maneira. Pero para, home, para, como eres, desde logo. Pensaron que me dominabas, que ben que nos